fósil quero tentar falar de por que pasa e como tamén, valga a redundancia, tentar combatir. Quero falar de que os gobernos Rajoy e Feijó, baixo as instruccións da Unión Europea, chaman asustes e autoridade, ao que non é máis que roubo, saqueo, expoliación sistemática da clase traballadora, das clases populares, con fin de transferirse os nosos cartos, os pesos do capital financiero. Como se pode ter a indecencia de falar de recortes e asustes cando en escasamente 5 anos levanse entregados miles de millóns de euros ao capital financiero e económico que ben poderían ter contribuído a xerar, e digo ben, millóns de postos de traballo? Fálannos de crise para ocultar o que realmente supón o saqueo da clase traballadora. Empregan esa palabra que xa parece máxica. Crise como barbitúrico para adormecernos, para adormecer a nosa resposta. Non, non podemos consentir por máis tempo que nos sigan a roubar e a expoliar a golpe de decreto. Temos que respostarlle coa mesma forza que lle respostaríamos a quen que quixera roubarnos a punta de pistola. Temos que ser conscientes de que eles non van parar, non queren parar. Temos que ser conscientes de que os paramos coa nosa movilización, con estas movilizacións, coa nosa organización, coa nosa loita, ou non os para ninguén. Temos que ser conscientes de que eles nen tan sequera queren voltar ao 2007. Para eles só hai un camiño, e é ir cara adiante expoliando todo o que lle permitamos. Por iso, ou botámolos das súas poltronas de ouro, ou eles van acabar con nós. Temos que ser conscientes de que para eles eso que chaman clase media ou estado do benestar só foron males menores que se viron na obriga de aceptar, foronlles útiles e precisos en tempos pasados, mas non son, xa non lle son precisos, van a por todos. Temos que ser conscientes de que a nosa nación en Galicia ou é dona de sí, ou nos gobernamos nos a nos mesmos, ou a crise será permanente. Temos que ser conscientes de que para a clase traballadora galega ou hai soberanía nacional ou hai república galega, ou farán desaparecer a nosa lingua, a nosa cultura, como están a facer coa lonte, e que matarán de pouco que nos queda do noso tecido productivo, destruíndonos como povo. Temos que ser conscientes, polo tanto, de que a alternativa ou ven de nós ou ven do povo galego, ou a solucións de ningún dos xeitos, a solucións para o noso povo, nunca virán dende partidos ou sindicatos foráneos, dende partidos ou sindicatos de Madrid. Temos que ser conscientes de que cando eles enchen a boca coa verba democracia ou nos acusan de ser violentos, fano porque lle resulta cómodo e útil aos seus intereses de clase ou económicos. Permitídeme que vos pregunte, que me pregúntame mesmo, quen exerce máis violencia? Quen é máis violento? O que protexe económicamente e coa seguridade do Estado as entidades financieras, ou o que emprega cantos recursos ten a seu alcance para oporse aos desafeciamentos? Quen é máis violento? O que nos nega por decreto, lei, o dereito, o traballo, a saúde, a educación, ou o que se concentra, ahora chaman que sei que escrache, diante dun parlamento, da casa dun empresario ou dun conselleiro? Quen é máis violento? Temos que ser conscientes de que a loita de clases non é un sono, un conto trasnoitado de 4 nostálxicos comunistas. A loita de clases é unha realidade social que nunca morreu. Como moito, os poderes económicos e financieros quixeron ocultala e pretenden seguir ocultándola. Pretenden seguir a escondela, a gochala dos ollos do povo traballador, dos nosos ollos, para que non sexamos conscientes dela e deste xeito seguir a perpetrar o seu roubo, para continuar a facernos creer que o seu sistema, o capitalismo, é o único posible. Mas non, que saiban que non o van conseguir, que saiban que a clase traballadora galega, que vos, que nós, sabemos
Que outro modelo económico e social non só é posible, senón que é imprescindible que saiban que imos bater no lume sagrado Calferreiro para procurar a devolución do roubado en a loita por un mundo mellor, un mundo no que o noso país, a Galiza, medre, ceibe e socialista. Xa, como quero facer todos os primeiros de maio, lembrando a todos os povos que están a ser exemplo de loita na defensa pola súa soberanía nacional e que no día de hoxe nos están a demostrar xustamente que outro modelo socioeconómico si é posible. E quero este ano lembrar especialmente a Venezuela e rendir novamente homenaxe ao comandante Chávez para continuar con todos aqueles países que conforman o ALBA, nomeadamente a sempre combatente Cuba. E sen esquecer a sempre viva Palestina. Viva Galiza, ceibe socialista! Viva! Viva a clase traballadora galega! Viva! Viva a CIGA! Viva!